A xornada electoral viviuse de xeito especial no seo do Bloque Nacionalista Galego de Muros. Os nacionalistas convértense na segunda forza da corporación con 4 edís, por detrás do Partido Popular, que segue a ser a forza máis votada, con 5 concelleiros. Todo apunta a que María Lagos será a futura alcaldesa da vila, sempre cando teña o respaldo dos socialistas, que perden un edil con respecto hai 4 anos. Non hai nada falado, nós hoxe queremos asimilar os resultados e despois o tempo dirá. Pero por agora imos con moita calma. Nas filas do Partido Popular ven bastante improbable seguir gobernando, a pesar de ser a forza máis votada, aumentando tamén o número de edís con respecto a 2019. De 4 pasan a 5. Entendo que o pacto máis viable será o da esquerda, porque sacou o BNG 4 concelleiros, que hai que felicitalos porque tiveron un incremento importante, baixou o PSOE, sacou 3, entre eles dous, pois poderían ter unha maioría absoluta. Entonces estaremos un pouco a expectativa do que pase. Nós sempre estamos dispostos pois a dialogar con todo o mundo, como fixemos sempre e como seguiremos facendo. Outro dos concellos da comarca nos que estará centrada a atención estas próximas semanas é Noia. Ali o Partido Popular segue a ser a forza máis votada, con 7 edís, pero aínda así non lle chegan para conseguir a ansiada maioría absoluta. Ábrese un período de negociación ao longo das vindeiras semanas hasta a sesión de investidura, donde teremos que analizar as distintas alternativas e a partir de aí, bueno, pois, dende logo, salvo que alguén se plantexe formar un goberno alternativo coa tripartito, a forza máis votada con moita diferencia o Partido Popular, entendemos que iso abre as portas a unha negociación, a seguir xestionando. O PSOE de Fran Pérez perde un concelleiro, quedando con 4. A Marea conserva os 2 que xa tiña e o Bloque Nacionalista Galego sube de 1 a 2, polo que a chave para gobernar neste concello sería novamente para o Noia, de Marisol Villar, que mantén os 2 edís conseguidos en 2019. O Noia ten claro que sempre foi un partido de goberno, estuvamos gobernando con un tripartito, gobernamos co Partido Popular, agora mesmo ábrese un período de conversas, cada un ten que facer a valoración interna de saber quen perdeu e quen non. Nós fomos un partido que sumou, co cual tensenos que ter en conta moito máis que outras veces. En Outes todo apunta a que Manolo González, de Compromiso por Outes, seguirá retendo a alcaldía, aínda que para facelo terá que chegar a un entendemento co resto de forzas da esquerda, tanto o Bloque Nacionalista Galego de Anxo Núñez como o Partido Socialista de Xosé Antonio Caamaño. O Partido Popular de Fran Calo experimentou unha suba importante no número de votos, o que o levou a sumar un novo edil na corporación con respecto a 2019, pasando de 5 a 6 concelleiros. Aínda así non lle chegan para a maioría absoluta. O Partido Popular si seguirá mantendo as alcaldías de Lousame e Portodosón, a pesar de baixar un edil pasando de 7 a 6, a popular Teresa Villaverde continuará á fronte do concello 4 anos máis. O mesmo lle acontece a Luís Oujo, que revalidará a que será a súa cuarta maioría absoluta.